nesta nova mesa de debate, de festa, de celebración alrededor dos 25 anos de Acotenol. É unha mesa que será, ou que promete ser moi interesante, porque sobre o presente e sobre o futuro que lle queda a entidade para os próximos anos, e non 25, pois para os próximos anos xa que veñen cabo de nós. Temos para iso a 4 convidadas que vos quero presentar unha a unha: Isabel Vaquero, Isabel é técnica de normalización da USC, unha das socias fundadoras da Acotenol. Temos aquí un variado interxeracional. Temos a Luís Pérez Barral, que é técnico de normalización lingüística no Concello de Outes, e está tamén na mesa para a normalización lingüística. Olga Patiño, a Beixón, que é docente e esvogal de Acotenol, e finalmente Anxo Sobriño, a lingüista da Audiencia Provincial de Pontevedra e actual presidenta da Acotenol. Así que supoño que terá moito miolo esta conversa. Que cousas hai que está facendo a Acotenol que digades, disto xa non temos que seguir, 25 anos xa fixemos abondo, isto xa está superado, ou isto xa logramos, ou isto damos por perdido, ou este é o noso campo, das cousas de agora. É dicir, que fixemos nestes 25 anos que pensades que no futuro inminente non van a ser tan necesarias? E claro, temos que empezar por Isabel, porque eres a que leva máis tempo, Isabel. Sí, son a máis bella. Francamente, creo que nada. Ou todo sigue sendo necesario? Eu creo que todo segue sendo necesario. O mellor, pensando no que é nun dos obxectivos máis importantes da coordinadora, que é a formación das técnicas e técnicos, evidentemente hai persoas pois que levan máis tempo, que levamos recibido máis formación, que, bueno, imos supoñer que xa temos unha certa experiencia e unha competencia que obviamente non necesitamos comezar desde cero. Pero esperemos que siga incorporándose novas camadas de técnicos e técnicas que evidentemente sí que necesitan esa formación inicial, porque temos que lembrar que un técnico, unha técnica de normalización lingüística, pois é unha profesión un pouco sui generis, que en realidade non... faltanos unha formación específica, non? Que non podemos conseguir nunha carreira. Entón, desde ese punto de vista, eu creo que as máis vellas, pois que nos toca, evidentemente, seguir formándonos en, ao mellor, cuestións máis específicas, pero que espero que se siga necesitando formación para a xente máis nova. Non por necesitala, sino porque iso indicaría un interese das administracións públicas e de empresas e demais por contar con esta ferramenta para unha política lingüística normalizadora. Olga, ti que tamén és docente, como ves? Eu creo que, igual que a Isa, penso que todas son necesarias, mesmo apuntando na liña da que falaba ela, no caso da formación, creo que se soubo facer tamén, que mesmo a xente que leva anos traballando en diferentes ponlas e agora nos está formando a xente menos maior ou que levamos menos traballado e a máis nova. Eu sí que retomaría unha acción coa que naceu tamén a Acotenol, que era o intercambio e as viaxes para coñecer novas experiencias. Eu retomaría esa a maiores das que xa se manteñen, porque tanto o defender os intereses dos traballadores e das traballadoras, como a formación que apuntaba Isa, a elaboración de propostas, promover o prestixio da lingua, seguen sendo necesarios. Pois, a ver, eu creo que a Acotenol é importante que siga facendo o seu traballo, non? Eu creo que o traballo que leva feito hasta agora é importante, e non só para as persoas que acabamos de chegar, non? Como acaba de dicir Isa, pero para as persoas que acabamos de chegar a un ámbito de normalización, como pode ser un concello, é inmensamente importante sentirse arroupado por outra xente, sentirse parte dun grupo, non? Que fai un traballo moi importante e que, sobre todo, é moi difícil, porque moitas veces, seguramente xa o telledes escoitado de outras compañeras e compañeiros, pero os técnicos e técnicas de normalización normalmente somos únicos nos concellos, non somos moi pouquiños, pero naqueles concellos onde hai somos unha soa persoa, e polo tanto aqueles traballos que temos que desenvolver moitas veces pois faltanos xente co que debater e mirar as propostas, non?
Nese sentido, eu creo que Cotenol está facendo un traballo estupendo, non só na formación, senón tamén nese sentimento de pertenza e de grupo, que sempre sabes que podes chamar a calquera persoa que che poda botar unha man para realizar calquera proposta ou cando teñas dúbidas. Pois a min casi me queda recapitular porque estou de acordo totalmente co que dixo Isa. A min tócame un pouco tamén ser da súa xeración, non? E recoñezo que tamén é certo que últimamente o mellor a Cotenol non está facendo tanta formación como se fixo inicialmente, que o mellor facíanse polo menos 2 cursos ao ano e cousas así. Agora pois estáse facendo un como precisamente non está entrando nova xente a traballar no ámbito da normalización lingüística, é máis difícil retomar unha formación inicial para esas persoas. Oxalá sí que esta tendencia cambie e entre xente nova. E logo o que dixo Luís tamén é moi interesante. Eu coido que unha das cousas máis importantes que promove a Cotenol é esa colaboración entre os técnicos de normalización lingüística. É un labor do que eu persoalmente me sinto moi orgullosa polo cargo que teño, pero o traballo evidentemente de todos. Sí, eu teño a sensación, logo de escoitarvos a moitas durante moitos días, que si tedes avanzado moito no que Isabel decía. Efectivamente, vos inventastes unha profesión, por decirlo de algún xeito, é dicir, non había estudos específicos. Moitas das persoas que estades na Cotenol sodes filólogas, outras persoas non, pero sí que a Cotenol axudou e axuda moito a marcar o rego, non, do traballo. É algo no que se insiste moito, que son competencias nosas, por decirlo de alguma maneira, e que cousas non debemos de facer. Eu creo que sí, aí avanzastes moito. E, por suposto, no tema da formación. Aquí está Isabel, que é autora de algúns dos primeiros manuais, que é algo que todos os profesionais destacan moito, non? Esa capacidade pioneira da Cotenol de ir na fura de diante. Isto saiu moito estes días, de ir adiantándose mesmo as cuestións que estaban enriba da mesa, pois agora mesmo, pois, por exemplo, con internet, non? Coas campañas. E quería ir un pouco por aí, de todos, neste momento, de todo o percorrido que fixestes, do que estades máis orgullosas, e do que credes que funcionou mellor? En parte xa casi contestei antes, no sentido de que eu creo que do que eu me sinto máis orgullosa é de favorecer a colaboración e o encontro entre os técnicos. Proxectos como o programa Pejo, Youtubeiros ou outros anteriores, por exemplo, a colaboración tamén que se fai co Club de Debate ou outras actividades, ao mellor non se farían igual ou non funcionarían tan ben se non estivese por detrás a Cotenol axudando a ese encontro. Entón, eu creo que o encontro e a colaboración entre os técnicos e técnicas de normalización lingüística é quizáis a noso punto forte. Luís? Ben, pois eu a verdade que, sentirse orgulloso creo que non sería a palabra porque non puiden participar desas campañas, non? Pero se de algunha me lembro en especial é a de Gústame o Galego, porque basicamente aí foi cando coñecín a Cotenol. Despois sí que seguín participando en obradoiros de formación e creo que pois foron campañas moi potentes. A de Gústame o Galego para min foi unha campaña potentísima que chegou con grande impacto a toda a sociedade. Eu acórdome que estaba na universidade e todo o mundo quería ir facerse a foto con letreiros de Gústame o Galego. Esa sería, sen dúbida, para min a que eu teño máis presente, non? Evidentemente, todas as que dixo Anxo, pois tamén son moi importantes, pero se algunha teño especialmente aí no recordo, pois é esa. Eu tamén tiña de Gústame o Galego, porque participei nela indirectamente, colaborando, e tamén porque despois, cando me incorporei ao ensino, tamén a puiden usar. O tema do fotocall, o de crear textos. Eu tamén escollería esa. Hai unha que tamén xa non
non participamos tan directamente. Eu creo que para mí xa non ten o espírito que tivo no seu momento, pero que serviu como de foro para hacer moitas propostas. Tamén teño como unha actividade que me gustou e que me gusta, ou que me gustou o curso de verán. O curso de verán que se realizou durante moitos anos en Carballo, en colaboración coa Universidade da Coruña, e da que dai saíron moitas propostas, algunha delas aínda hoxe en marcha, como youtubeiros, e outras moitas. Mentre estaban falando aquí as compañeiras, estaba facendo a lista, non? E claro, saenme iniciativas de formación para min importantísimas, saen actividades como as que estuveron comentando, como Degustando Galego, youtubeiros, etc. Saenme propostas que realizamos importantes, unhas saíron adiante, como a creación do Centro de Documentación e Sociolingüística do Consello da Cultura, outras que quedaron no camiño, como a proposta de comarcalización de servizos que realizamos diante de toda a sociedade e da Xunta de Galicia e da Secretaría Xeral de Política Lingüística, o que en xeral todo o tema de apoio e de defensa dos nosos compañeros e compañeiras. Pero a min o que me gustaría destacar sobre todo é algo que non son resultados, sino a maneira de traballar. O espírito sempre de estar na fura de diante, tratando de innovar, de estar atentos e atentas aos cambios que estaban sucedendo na sociedade, ver por onde se iba, adaptarse e ademais facelo dunha maneira moi horizontal, moi aberta entre todos nós, sempre colaborando, sempre, asumindo responsabilidades, e iso creo que é algo supervalioso. Falamos dos éxitos, das cousas que vos gustaron, das cousas que saíron vendas, pero necesidades vedes agora máis urxentes para abordar no que é o futuro inmediato, no que, agora, que é o que máis nos preocupa neste momento? Por exemplo, Isabel, veña. Que nos preocupa máis neste momento? É unha pregunta difícil, porque realmente sí. Aquí a cuestión é priorizar. É que hai moitas cousas, non? Porque como a Cotenol, claro, esa aquí a cuestión é priorizar, porque son tantas as cousas que nos preocupan neste momento, e claro, temos que pensar en realidade, o noso traballo é descubrir problemas e tratar de buscar solucións. E os problemas son moitos e moi intensos. O problema fundamental en realidade sempre é a falta de vontade política para solucionalos, para velos e solucionalos. E algo que dificilmente podemos nós, desde as nosas posibilidades, darlle solución. Supoño que temos que facer por detrás un labor calado de concienciación dos nosos responsables políticos, que non é doado, pero que temos que facer. Eu creo que iso é o que máis me preocupa, o que creo que debería ser un traballo importante para nós. Seguir facendo propostas. Moi interesante. Olga. A min polo ámbito no que me toca neste momento estar traballando no ensino, que creo que desde a coordinadora se atalla con actividades que fai, pero o que máis me preocupa é a falta de protección que hai cara á lingua, a legislación que hai neste momento e os resultados que estamos tendo. O recente estudo que acaba de saír, realizado pola Academia en colaboración co Concello de Ames, é dicir, partiu tamén dun servizo de normalización lingüística, os resultados non son nada alentadores e na escola a legislación, a lingua está totalmente desprotexida e a administración non actúa. Ben, pois eu creo tamén que falla moitos máis recursos que temos, non? Hoxe en día, calquera servizo de normalización lingüística ou equipas de dinamización lingüística dos centros educativos están completamente precarizados, con falta de recursos. Como se pode suplir? Pois con moito esforzo, con moitísimo esforzo, e tamén pois con moita imaginación, porque moitas veces temos que tirar de imaginación para suplir eses escasos recursos que nos facilitan as administracións públicas, non?
E despois, noutro sentido, tamén creo como a Isa que a vontade política pois, é moi importante porque destinar os recursos vai a depender desa vontade política. Pero nós creo que temos que facer como traballadores e traballadoras que se dedican a fomentar e a potenciar o uso da lingua galega, temos que facerlles ver que investir en cultura, investir en lingua non é un gasto, que moitas veces se pensa que pode ser accesorio, non? Temos que enseñarlle que o galego pois tamén ten que ter esa prioridade como calquera outro servizo público. Ben, eu pois a todo que xa dixeron as miñas compañeiras e compañeiro, bueno, quería engadir necesitamos máis rede, máis presenza, máis profesional técnico nas institucións. Certamente desde hai uns anos prácticamente non se crean novas prazas, incluso algunhas desaparecen ou quedan en stand-by mentras non se cubran de novo. Aparte diso de máis rede, máis estabilidade laboral, porque o noso ámbito das técnicas e técnicos de normalización lingüística, ahora estou falando, non estou deixando un pouco de lado o ensino neste momento, pois caracterízase por unha precariedade laboral escandalosa, porque realmente, pois, o mellor debe de haber, non sei, un 20% de técnicos que teñen unha praza fixa, e o resto están con contratos temporais que máis ou menos longos, pero sen saber con seguridade se van continuar no mesmo lugar traballando, así é un pouco difícil. E aparte, o gran problema que non ven ao mellor as institucións nese sentido é que se perde capital humano formado durante anos e anos para traballar neste ámbito, porque non quero por exemplos de persoas, pero últimamente hai persoas que traballaban como técnicos e técnicas de normalización lingüística que acaban o mellor no mundo do ensino, que é unha maravilla para eles e para o mundo do ensino, chegar ao mundo do ensino ca experiencia de traballar como técnicos de normalización lingüística, pero pérdese nas institucións persoas que estaban moi ben formadas, con moitísima experiencia para traballar no ámbito da normalización lingüística. Entón, realmente, iso tamén é un problema. Agora parece que algunhas prazas se van a estabilizar, pero aínda é unha porcentaxe irrisoria. Entón, sí, necesitamos máis rede e máis estabilidade. Claro. Non decimos nomes, pero todos sabemos os nomes. Entón, quería ir un pouco por aí, no teu caso, que es a presidenta, por ese aspecto corporativo da Cotenó, ¿no? Que se citou noutras conversas que funcionaba un pouco como colexio profesional. En que medida podedes presionar ou axudades, que papel xoga aí en representación dos lexítimos intereses dos traballadores e traballadoras da normalización lingüística? Claro, nós funcionamos un pouco, bueno, somos unha asociación, é certo, pero sí, similar quizáis a un colexio profesional, o que non somos é un sindicato, iso está claro. Entón, moitas veces as reivindicacións laborais pois teñen que ir polas vías sindicais. Nós, en todo caso, que é certo, pois que intentamos, pois dentro da nosa capacidade, pois presentar alegacións cando, por exemplo, pois se suprime algunha praza ou non se inclúen nas relacións de postos de traballo. Outra cousa que é sí, escandalosa, eu diría, porque servizos de normalización lingüística que ao mellor levan 10, 15 anos en activo, e as institucións non inclúen esas prazas nas relacións de postos de traballo, como se fose algo temporal, como se a normalización lingüística fose un contrato de obra e servizo que pudese acabarse o servizo en determinados anos. Xa pasan 10 anos e xa está a lingua normalizada. Non funciona así, evidentemente. Entón, xa creo que me estou perdendo un pouco, pero intentamos iso, dentro das nosas medidas,
facer presión, pero sempre desde o punto de vista de que non somos unha asociación e non somos un sindicato, entón non podemos ir máis alá, que as reivindicacións laborais correspondenlles ás organizacións sindicais. Iso, de todas as maneiras, sí que intentamos pois servir de voz e poder pois contactar cas institucións para que se escoite iso, a nosa postura, e en algúns casos pois sí que serviu, porque houve xa hai tempo que nun concello, eso sí que podemos decir, creo, no concello de Ames, nun momento determinado pois estivo a punto de suprimirse o servizo, e houve un pouco que fixos unha campaña desde a coordinadora para intentar que iso non fose adiante, como se fixo unha boa campaña naquele momento, pois todo quedou afortunadamente en nada, non? Pero sí, intentamos facelo pois cas nosas ferramentas, digamos. Isa, ti que levas tantos anos, como ves esta evolución? Hai máis precariedade agora, hai menos, a situación mellora, empeora, en stand-by? Bueno, eu non estou tan ao tanto desta evolución, porque non estou na directiva, non traballo na administración local, ademais, entón non o teño tan fresco. Pero dame a sensación de que, cando menos a mellor, tampouco foi. Non vexo que houvese unha evolución positiva nestes 25 anos, francamente. O mellor nos primeiros sí que pudo haber unha chamemos pequena eclosión, non, de servizos, porque prácticamente partíase de cero, non? Pero chegou un punto en que se estancou, e a partir de aí non apenas houbo estabilización de servizos e, polo tanto, de prazas, e o que vexo é esas convocatorias de axudas, tanto da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta como tamén a través da Deputación da Coruña. Non vexo que outras deputacións avanzasen nese sentido. O financiamento dos concellos, sobre todo dos concellos pequenos ou medianos, que neste país son o normal, o mayoritario, é super cativo. Evidentemente, afrontar desde un único concello un servicio de normalización é algo que causa pupa nas arcas públicas, e, lóxicamente, retráense. Entón, se non hai unha perspectiva desde as administracións máis grandes, tipo Xunta ou Diputacións, de como artellar algún tipo de apoio de normalización lingüística ás administracións máis pequenas, desde logo isto non creo que arranque, nin que se creen máis, nin que se estabilicen os que hai. Non é unha visión moi positiva. Que percepción tes? Non, pero é unha visión realista, pero gustaríame ver a percepción de alguén que acaba prácticamente de chegar, non? Que percepción tes ti? Ben, pois eu xa podo dicir, non, que non podo saber como estaba no pasado, se empeorou, non? Eu sei que actualmente as condicións son ben precarias, non? E podo falar de primeira persoa, porque até hai moi pouquiño eu tamén estaba nunha situación moi temporal, moi precaria, que agora, viuse mellorada en parte, pero seguimos sen ter un contrato estable como moito persoal que hai noutras administracións, non? Nese sentido, eu creo que non só non se vai estabilizar o persoal se non hai un aumento de recursos por parte de outras administracións, como dicía Isa, non? Pero eu creo que tamén hai que ter en conta outra cuestión. Hai administracións, como pode ser a Deputación da Coruña, que ofrecen subvencións para a creación de servizos de normalización lingüística, e hai concellos que nin solicitan esa axuda. Iso tennos que dicir algo. Iso é que os responsables políticos desa corporación non entenden e non ven que o galego sexa unha prioridade. Entón, non só fan falta recursos, como dicía antes, senón que temos que concienciar a clase política de que o galego ten que estar das prioridades de calquera goberno.
En ese sentido, temos que facer un traballo de pedagogía moi importante. Ali onde non hai servizos de normalización lingüística para que se creen, onde están xa creados, pois para que estabilicen as súas prazas, porque son traballadores e traballadoras que imos a facer pois, un traballo en positivo para o galego, pero seguramente para moitas máis cousas. Olga, que opinas ti? A miña visión agora xe desde o ensino, pero sí que creo que o que vexo é que moitas compañeras e compañeros tamén acabaron incorporándose ao ensino. Lembro aquela campaña, aquela actividade ou proposta que se fixera desde a coordinadora en defensa do traballo xusto e ilusionante dos servizos de normalización, que non lembro así moi ben todos os apartados, pero que hoxe en día estarían totalmente vixentes e actualizándoos. Eu lembro cando rematábamos a carreira, eu veño tamén de filoloxía galego-portuguesa, que entrar nos servizos era como unha vía ilusionante. Non sei que pasa hoxe coa xente nova, pero era como unha liña para non ir ao ensino, inda que nos gustase. Entón, sí que se ve, eu creo que segue habendo precariedade comparado, facendo un paralelo con outras saídas que vemos as persoas que podemos estar nun servizo, acabamos, moitas delas, no ensino. Recapitulando un pouco, xa para rematar, parece que o traballo da Cotenol non tocou teito aínda, porque hai moitas tarefas pendentes, dende o punto de vista máis corporativo, no que ten que ver coa concienciar sobre a necesidade de poñer o foco sobre a lingua, para que as vontades políticas non miren cara a outro lado, para que poñer o foco sobre a lingua como algo fundamental e necesario, tamén para mellorar a situación dos traballadores e traballadoras, seguir traballando na formación e seguir, sobre todo, algo que se insistiu moito, e esta que é a última en todas as mesas, seguir traballando en rede, seguir facendo unha rede que permita que todas e todos vos aproveitedes e nos aproveitemos, sobre todo a sociedade, nos aproveitemos do traballo e das ideas que tedes todas e todas. Xa para rematar, crea que todas e cada un de vos me definísedes con unha palabra que significa para vos a Cotenol é un desexo de futuro. E empezamos polos máis novos. Veña, Luís, por ti, que representas un pouco máis o futuro nesta mesa, ¿no? Porque tanto por como que acabas de chegar, como por esa ilusión que reivindicaba un pouco Olga, non? Esa necesidade de recuperar, se que algún día se perdeu. Eu non teño a sensación de que se perdese, despois de escoitarvos a moitos e moitas, esa ilusión no traballo, non? Pero como definirías ti a Cotenol e que desexo para o futuro? Pois eu se tivese que definir a Cotenol, creo que a definiría como grupo, que non estás só nese mundo moitas veces unipersoal dos departamentos de normalización lingüística, non? Para min sería a palabra, pertenza de grupo. Se lle teño que desexar algo, pois eu desexolle que siga medrando e que siga facendo un traballo como que está facendo hoxe en día, porque nos vai a facilitar o traballo a moitas persoas, pero tamén nos vai a dar momentos de alegría e de optimismo. Moi ben. Olga? Eu, na liña do que apuntamos e do que apuntaba Luís, eu digo rede. Para min é unha rede como de futuro, pois que amplía a súa base de socias e de socios, porque iso quere dicir que o traballo en normalización e o persoal técnico aumenta en servizos, sexa da administración local ou de outras entidades. Moi ben. Isa? Pois eu diría ilusión. Comezamos hai 25 anos con moita inocencia, pero con moita ilusión, foi o que nos trouxo ata aquí, e a pesar de que algunhas xa sexamos un pouco velloucas, seguimos mantendo esa ilusión. Eu creo que esa é para min unha das características fundamentais. Cando nos reunimos para facer asembleas ou para lanzar ideas sobre o que facer para o ano ou así, esa ilusión abrolla de maneira totalmente natural, e vese e sale unha idea e, podemos rompernos a cabeza e matarnos entre nós, que sí, que non sei que e tal, pero ao final, cando sai algo, con toda a ilusión que temos, pois saen cousas interesantes e todo o mundo achega. E se desexo algo, sí, oxalá teñamos que desaparecer como coordinadora. Presidenta, ten a palabra.
Teño a palabra. Ben, eu pois definiría como quero dicir, a palabra que utilizaría é compartir, porque creo que, bueno, está en relación tamén co que dixo Olga, a rede, somos sempre estamos dispostos a compartir recursos e coñecemento para que todos os proxectos saian o mellor posible. E tamén ten relación un pouco co que dixo Isa da nosa maneira de traballar, non? O desexo que lle para Cotenol no futuro, eu non desexo que desapareza como Isa, eu desexo que se recoñeza, que o traballo de normalización da lingua se recoñeza socialmente moito máis, porque creo que é bastante descoñecido. Tamén é a nosa responsabilidade dalo a coñecer máis, evidentemente, como coordinadora, entón eu creo que é importante que se coñecese mellor, posiblemente tamén podría haber cambios, os cambios políticos que necesitamos por parte dos responsables políticos para garantir este tipo de labor e asumir as responsabilidades que todos temos no futuro da lingua, porque non é a responsabilidade nin dos técnicos, nin é unha responsabilidade de toda a sociedade, é importante que todos asumamos, non? Entón, o que lle desexo é iso, recoñecemento social. Logo de escoitarvos a moitas, teño que recoñecer que a palabra máis oída neste tempo foi o de compañerismo, o de rede, e tamén o de ilusión, e con iso quero rematar con esta ilusión polo traballo ben feito e tamén polo traballo que queda por vir, e teño que retrucarlle a miña querida Isa, que estades máis velloucas, pero tamén máis fermosas que nunca, así que longa vida a Cotenol, parabéns polo vosso traballo e moitas grazas por estardes aí. Gracias a ti. Gracias. Gracias, Rosa. Chao. Chao.